Aquí seguimos con máis cousas. A nosa seguinte convidada podemos dicir algo así como que é amiga da verbena. E xa verán agora por que o digo. Fátima Pego, cantante, que tal como estás? Benvida ao Verán Verán. Moitas grazas, un placer. Bueno, antes de nada, preguntarche como vai o teu Verán Verán. Pois a verdade é que está sendo un verán moi atípico, a verdade é que foi un parón forzoso como de tantos e tantas persoas e a verdade, pois eso, adaptándonos á situación que estamos a vivir e, bueno, levando da mellor forma posible. Claro, dentro duns minutos falamos do teu proxecto en solitario que hoxe ves aquí a presentar, pero que claro, ti eres a cantante da Panorama, da orquestra, a máis emblemática, das máis emblemáticas de Galicia. Claro, bueno, son unha delas, somos dúas rapazas coa miña convivir. Un verán sen verbenas, como se vive? Pois a verdade é que é duro, é moi duro porque eu penso que a verbena en Galicia está moi arraigada, sobre todo no verán, como parte do noso ADN. Eu penso que os galegos e as galegas non disfrutamos de outra cousa máis que de ir á praia, de ir a unha verbena, de ir a comer pola nosa oferta gastronómica. Entón, creo que todas esas festas que temos por todos lados. É dicir, creo que bueno, que estamos a sufrir non só os que traballamos nela, senón tamén os que disfrutan dela. Creo que estamos aí sempre encantados de ir a 20.000 festas, 20.000 romerías por aí adiante. E este ano, pois nada, que non poido ser, que non hai maneira. Ser, efectivamente. Na Orquestra Panorama, levas dende o 2019, acabas de chegar, como a quen di, procedente, ademais, doutra das grandes, da París de Noia. Efectivamente. Como é traballar nunha orquestra destas dimensións? Pois é a par, digamos, duro, porque require de tanto físicamente como mentalmente un esforzo grande, pero ao mesmo tempo é moi satisfactorio, pois recibes o cariño de moitísima xente, o agarimo de todas as galegas e de xente de fora de Galicia, incluso, porque moitas veces pensamos que a verbena é algo que é moi noso e é certo, pero fora de Galicia tamén hai moita verbena, non? Efectivamente, e coñécennos. Vos, ademais de traballar en Galicia, tamén colledes outras partes de España, non? Efectivamente, si facemos xira polo resto de España, é verdade que temos unha acollida fantástica. E ali onde vai a Panorama, pois a verdade é que o gusta. campo da festa está cheo sempre. Sí, a verdade é que sí, non sabemos como, a veces chegamos a un pouco moi lonxe de aquí, ao mellor decimos, bueno, aquí non sei se haberá ninguén. Pois efectivamente, aquelo acaba a reventar. O certo é que ti ben dicías que a xente ten ganas de verbena, ten ganas de festa, pero este ano non vai poder ser. Mandamos ao noso compañeiro, a Juanma Lorenzo, polas rúas daqui de Sanxenxo, a preguntar como se vive este verán sen verbenas. Son las 12 y la fiesta apenas comienza. Sacúdeme esas piernas con destreza, no hay tristeza. Que lle parece a vostede que non poida haber verbenas este verán? Pues mal porque la gente quiere vivir. Dame moita pena, a verdade. Es una pena, pero tal como están las cosas, pues o las hay con muchísimo cuidado o mejor aplazarlas para el año que viene. Quitar la ilusión de muchísimas cosas. Un verano un poco diferente, porque a mí me gusta mucho la música en vivo y me hubiera gustado que hubiera estado amenizado. Hombre, da pena, pero bueno, es lo que toca, hay que aguantarse. Fatal, es que nos encanta la fiesta a nosotras. Fuego. No vinimos a llorar, vinimos a gozar, que suenen los tambores y las penas maná. Cale de todas as orquestas galegas, cale a súa favorita? A Panorama é a que máis me gusta. O satélite y la sintonía. Mejor la París de Noia, por ahí no sé si existe ya. Panorama, está claro. Panorama, sí. Bueno, non teño canción de verán, todas as que sean bailables gustanme. Despacito. Despacito. Cruzando el mar, por primera vez te vi, para ir a Sanxenxo a buscar un amor que perdí. Desde Jordi Dan desaparecieron las canciones del verano. Desde la barbacoa, del Jordi, el tiburón, bueno, de la época nuestra. Ahí está, el tiburón. Ahí está, el tiburón. Se la llevó el tiburón. Pasamos de Ricky Martin y Chayanne, que eran dos o tres ese verano, que sacaron un montón. Fue el verano del 99. La copa del amor, ¿no? Algo así. Hombres G me gustaba moito. Enemigos de Aitana. Confundimos el amor con lo que tuvimos, terminamos siendo enemigos. Quisiste prometer, yo te quise creer, pero al final tú y yo nos perdimos. Érase una sanxencina
más hechicera que un serafín. Calladita, yo creo, calladita. Ella es calladita, pero para ser atrevida. La barbacoa, el chiringuito, a ver, el chiringuito, el chiringuito. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Vino hacia mí corriendo y me dio un beso de amor. Bueno, pois xa acaban de ver o coronavirus que quitou unos as verbenas, pero non nos quita as gañas de cantar. E claro, agora abrimos o debate, o eterno debate das cancións do verán. Xa acabamos de ver aí eses artistas que nos cantaban no vídeo, Fátima. Cancións do verán, un debate que abrimos todos os anos e que sempre trae algunha que outra polémica. Para ti, cal é a canción do verán, digamos, a de todos os tempos? A de todos os tempos, pois iso é moi complicado. Que é unha pregunta complicada esta. Vou quedar de moi rebella, pero eu creo que o mítico sigue sendo un pouco Georgie Dan un para os de clásico, antes. como víamos aí no vídeo. Sí. E creo que hoxe en día estáse collendo ese posto un pouco Luis Fonsi, tamén anda por aí, tamén que sempre todos saca os veráns a súa... asoman, non aí a cabeza. Eu quedo con Soni Selena, un pouco desa Sí, quinta. tamén. Ti eu que somos unha quinta, eu quedo Sí. con esas cancións. A verdade é que sí, eso só a festa e só a verán. máis alá da canción do verán hai un tema que quizáis ao remate deste ano, digamos, pois esta era, señores, a canción do verán en Galicia deste 2020, a Meiga da Verbena. O Gallá, sería fantástico, a verdade é que é un novo single que saquei xunto ao meu compañeiro DJ Sonic, un DJ coñecido por todos, e a verdade é que nos gusta sacar este tema precisamente porque estamos sempre apostando polo dance en galego, que é algo que Sí. pois non é moi común e que ten moi boa acollida non só entre a xuventude como pode parecer, senón entre todo o público en xeral, sí que lles gustan porque son cancións moi alegres, moi animadas, entón creo que para o verán pois é unha boa opción. Claro, que ti decías facer, neste caso, un tema con moito ritmo, con moito gancho en galego, non? E a veces pensamos que a música en galego queda relegada ao folk, queda relegada ás nosas tradicións, que tamén, evidentemente, é fundamental na nosa cultura, pero o galego, como calquera outra lingua, abre as portas, pois neste caso, para as pistas de baile, por exemplo. Pois sí, creo que a máis encanta a xuventude, é unha forma tamén de chegar con o noso idioma a esa xuventude que ao mellor lle costa un poquinho máis arrancarse a falalo, pois eu creo que hasta lles pode ser unha porta para decir, pois mira, que tamén mola, o galego mola, claro que Claro sí. que sí. Dicías ti que este novo tema, a Meiga da Verbena, está composto coa colaboración, coa axuda dun DJ Sonic, o que ti xa traballaches en algunha outra ocasión, non? Sí, xa fixemos o verán pasado, fixemos Festa Rachada, que tamén foi un tema que tivo moi boa acollida, que nos dou moitas alegrías. Bueno, quixemos repetir, dixemos, non hai unhas en dúas, e entón... En dúas en tres. Pois tamén, pode ser. Entón, pois aí apostamos, dixemos, vamos a por outra, e bueno, o resultado, vele aí está. Bueno, acaba de sair, está recén sacado do o forno. lanzamento está aí en riba da mesa. De momento, primeira sensación, como está sendo esa reacción do público? Moi boa, non? Pois moi boa, ademais, como xa non pode ser de outra maneira nestes tempos, veo acompañada a canción dun videoclip que veremos, non marchen porque veremos de contado. Efectivamente, que, bueno, pois tamén quixemos dar un pasiño máis adiante en canto a produción, en canto a, bueno, a traballo, e entón, pois a xente tamén lle gusta, porque, como todos sabemos, entramos polos ollos moitas veces, claro. Entón, pois está tendo moi boa acollida, a xente dinos que lles gusta moito, están aí xa dubidando se lles gusta máis Festa Rachada ou a Meiga da Verbena, pero, bueno, o importante é que guste. Bueno, e agora que andas coa túa carreira en solitario, que xa tes digamos, un percorrido en solitario, tamén coa panorama, no futuro, pregunta complicada, no futuro, onde ves a Fátima Pego? En riba do escenario sí ou sí, en riba do escenario da orquestra, ou se cadra cun proxecto máis persoal, máis en solitario? Pois a música eso sempre vai a estar, a verdade é que pasado o tempo, é verdade que a orquestra, pois digamos que ten moitas restriccións persoais a hora de, pois eso, de traballar, entón, pois creo que nun futuro, pois tirarei máis hacia o persoal, hacia o carácter persoal, pero bueno, que a min todavía me queda moita... Hai moita Fátima Pego aínda por diante, e moita verbena que facer todavía, non? Efectivamente, que ademais levo no sangue, encántame e sempre defendendo a nosa verbena. Dende cando levas cantando, Fátima? Pois cantando desde que teño uso de razón, miña nai di que subía o patín do Orrio e que cantaba dende ali, entón pois desde que teño uso de razón. Despois comecei pois moi noviña, pois en concursos, en diferentes tipos de certames, e xa con 17, 18 aniños chamaronme, foi a miña primeira oportunidade para entrar no mundo da verbena,
e dende entón. Te imagina, por exemplo, estes meses de confinamento, sen música, como sería iso? Pois serían fatales, o sea, creo que de feito fixémolo, tratamos de aportar o noso grande area desde a verbena e de todos os aspectos da cultura, tratamos de facer máis levadeira esta cuarentena e en xeral pois a situación que estamos a vivir, creo que é fundamental. Fixechedes tamén entre varios artistas de varias orquestras, non? Un tema para animar a todos os galegos e galegas, se non me equivoco, non? Sí, ao final fixemos un montón, porque empezamos con un, pero gustou o resultado, efectivamente, entón pois xa non pudemos parar. Bueno, dicías ti que o mundo da música vai no teu sangue, pero que aparte de estar en riba dos escenarios, tamén as túas aparicións en televisión en diferentes formatos son habituais, vimoste tamén de reporteira, incluso, sí. Tamén de xurado dos recantos, sí. Das ya todo, ao final. Sí, a comunicación é outra das miñas paixóns, moitas veces pregúntame, que prefires, a música ou a televisión? Iso é unha pregunta complicada. É como papá ou mamá. É papá ou mamá, claro. Sí, é dicir, a música sí que a levo no sangue, como falábamos, e sempre estará aí, pero sí que me gustaría encamiñar o meu futuro na televisión, porque me apaixoa a comunicación, e, bueno, eu cada cousa que me propoñen, ben sexa reporteira, aí vou, se me propoñen ser xurado, pois tamén me apunto, e ao final disfruto con cada oportunidade que teño. Un bombardeo, non? Porque a televisión, os que traballamos na televisión, xa votemos as horas que votemos, estemos aquí a pleno sol en Sanxenxo, ao final acaba enganchando e queres máis, non? Sí, é que é unha cousa que é como que despois diste, non podo parar. Bueno, moi activa en diferentes facetas, pero tamén moi activa a través das túas redes sociais, onde vemos case que todos os días pois falándolle, non, aos teus fans, aos teus seareiros, pois comentándolle moitas cousas, compartindo moitas das túas facetas tamén persoais e compartindo tamén partes musicais, non? De todo un pouquiño, non? Sí, a veces non nos damos conta de que temos na nosa man unha chave importantísima comunicativa que son as redes sociais, que hoxe en día pois creo que é unha das formas máis directas de chegar á xente, entón pois trato de difundir pois dende o meu día a día ata mensaxes sociais, de coidado dos animais, de respeto pola natureza. Creo que é importante, é a miña aportación a que, bueno, pois digamos un mundo mellor, pois a miña humilde aportación é esa. Mensaxes de respecto, de amor cara aos animais, porque ti, os que seguimos en redes sociais a Fátima, vemos que es amante incondicional dos animais e en especial dos cans. Sí, son apaixoada, sí, ademais teño un can con necesidades moi especiais que vai en cadeira de rodas, entón, pois como que estou moito, teño máis a flor de pel, se cabe, o amor polos animais e o respeto e o cuidado por eles, entón, pois, ese é o que trato de transmitirle a xente, de que os respeten, de que os coiden, de que lle den unha segunda oportunidade, que creo que o agradecen, pero ademais... A voce que sí. Tamén o dicías ti, non? Un compromiso social, defensa da igualdade, do feminismo, tamén, non? A través das túas redes sociais, ese pequeno grande área, non? Sí, porque creo que, como che dicía, que temos unha ventá aberta aí para chegar, sobre todo, ás novas xeracións que chegan detrás, que son as nas que temos que esforzarnos en transmitir esa mensaxe de igualdade, de respeto, sobre todo de respeto. Entón creo que ata onde eu poida chegar o farei. Pois Fátima, foi un placer terte aquí no Verán, moitísima sorte, estaremos atentos á túa carreira. Se lles parece, señores, despedimos o programa de hoxe precisamente co lanzamento dese videoclip da meiga da verbena de Fátima Pego. Xa verán canto ritmo e canta enerxía trae este tema para este Verán. Gocen desta semana, vémonos doxe en 7 días. Eu quedo aquí con Fátima, se che parece, brindando polo teu futuro. Graciñas. Non podía imaginar, eu soñaba con voar, magia, música, lua, todo
E a meiga da verbena que a noite envelena o leitito de paixón que embruxa corazón. Na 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 Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo.